Se este plan de vivenda se tuvera aprobado nunha das grandes cidades de España, teríaste enterado moi probablemente, pero como foi en Lugo, non tes nin idea de que vai. Pois espera que te explico. Na cidade de Lugo hai 10.700 vivendas baleiras e hai 1.600 persoas inscritas agardando por un deses pisos de aluguer asequible da Xunta de Galicia. É por iso que o plan municipal toma estas medidas. Segundo a Lei Estatal de Vivenda, un grande propietario ten 10 propiedades ou máis, pero no caso de Lugo, se tes 4 vivendas que durante máis de 2 anos estuveron baleiras, entras nesa lista de xente afortunada que vai recibir un recargo no IBI do 150%, pero ollo, que aquí ven o chiste. Si como propietario decides incluir algunhas desas vivendas nesta bolsa municipal de aluguer, en vez dun recargo no imposto de bens inmobles, terás unha bonificación do 95%. Xa vai resultando interesante, non? Cunha bonificación como esta, o propietario ou propietaria pagaría case tanto IBI como esta xente de aquí, máis ou menos. A Bolsa Municipal de Vivenda supón que o Concello actúa de intermediario entre inquilinos e propietarios. E isto que implica? O propietario asegúrase de recibir ao final de mes a cantidade do aluguer e ter o piso en boas condicións. E o inquilino, pois que non vai pagar unha animalada por esa propiedade. Este plan municipal de vivenda ven acompañado de outras iniciativas que teñen como obxectivo rehabilitar e conservar vivendas, facilitar a construción de novas propiedades e limitar os pisos turísticos aquí na cidade amurallada. Pois un señor plan municipal de vivenda que parece unha decisión firme para tratar de garantir o acceso a este ben na cidade de Lugo, que é a quinta cidade de Galicia e que non ten unha zona declarada de mercado tensionado. Por que non se tomou esta decisión na Coruña, en Vigo ou en Santiago? Iso haberá que preguntarllo a eles. Vos que opinades? Parece vos unha decisión acertada? Compre dar este paso para garantir o acceso a vivenda nas cidades? Bueno, deixade a opinión en comentarios, pero mentras vou dando un paseo que está chovendo, ya tampouco que este un día maravilloso, pero bueno, isto é patrimonio da humanidade. Se ves a Lugo hai que darlle un bico e disfrutala. Veña, ata logo.